Ben, moi bo día. Hoxe que é o día do inicio do curso escolar, quero comezar esta rolda desexándolle boa entrada do curso, a pesar de todas as incertezas, das inseguranzas, a toda a comunidade educativa, ao profesorado, a pais e nais, a alumnado, agardar que esta situación extraña dure o menos posible, non? Tamén quero mostrar a solidariedade do Bloque Nacionalista Galego coa xente que hoxe decide apoiar a convocatoria de folga que vai haber tanto hoxe como día 16 nos centros de ensino de primaria e de secundaria, que o Bloque Nacionalista Galego apoia de maneira clara, solicitándolle á Xunta de Galiza que haxa unha diminución das ratios, que haxa máis recursos económicos, que haxa máis profesorado, que haxa medidas de protección, tamén no que se refire no ámbito local, que a Xunta de Galiza destine un fondo importante para axudar aos gastos que nestes momentos están asumindo os concellos derivados de tarefas de limpeza, de desinfección e de maior presenza, maior contratación de persoas tamén para distintos servizos que ao final dan os concellos. E a respecto concreto xa tamén dos centros de Santiago de Compostela, quero mostrar toda a nosa solidariedade cos 8 centros de ensino secundario que deciden adiar o curso porque carecen nestas alturas do coñecemento do profesorado, nin da aceptación de horarios, e que ven como é imposible manter a data de inicio de curso, que se ven obrigados a adiar uns días. Ora ben, dito todas estas cuestións que en xeral van dirixidas ao que é a Consellería de Educación e a Xunta de Galiza, que planificou tarde e mal o principio de curso escolar, sen ningunha dúbida, nós temos desde o ámbito local tamén que facer unha valoración do que está acontecendo no noso concello. E nos queremos denunciar nestes momentos que Bugallo onte ás 9:20 da noite publicou un decreto que é realmente unha declaración de guerra ás familias, xustamente porque rompe coa universalidade do acceso ao comedor, porque non garante que todo o mundo que o precisa, todo o mundo que o solicita, poida ter ese dereito ao comedor, e ademais que o fai despois de ter e manter poucos días antes, 2 días antes, unha reunión coa Federación de AMPAs Compostela, coas familias usuarias do servizo de madrugadores e do comedor, sen decirles nada, máis ben parece por esa resposta que xa fixeron desde as AMPAs de Compostela, que o que lles aseguraba era que sí que ia poder ter todas as familias garantidas ese acceso directamente ao comedor, e todo isto acontece despois de que o alcalde pasase moito tempo sin recibilos, unha convocatoria para unha reunión, para unha xuntanza co alcalde que a Federación de AMPAs envía o 21 de agosto, perdón, o 21 de agosto, sí, e que o recibe o 8 de setembro. Entón, claro, que se marca neste decreto, un decreto feito, digamos, iso, a poucas horas de inicio do curso escolar, nun inicio de curso escolar onde as familias non saben se os seus fillos e fillas van ter dereito a unha praza de comedor nesta altura, se a van ter ou se van quedar fora, é un decreto que establece, desde a nosa perspectiva, un claro agravio comparativo, porque se nos fixamos o propio decreto di que é necesario restringir o número de usuarios que poden facer uso do comedor. Este foi un tema que debatemos no pleno no mes de xullo, onde o Bloque Nacionalista Galego levou propostas para que isto non puidese, non pasase, falamos en distintas ocasións e parecía que o que se ia facer era non restringir ese número de usuarios que poden facer uso do comedor. Para iso había varias solucións, unha o do diálogo con todas as persoas que levan as direccións dos centros para que puidesen ampliar espazos ou, en caso último, facer dobre quenda. Aquí, como se fan os deberes tarde e mal, ao final non hai tempo, parece, para xestionar eses maiores cantidades de espazos, a non ser nun único centro, e no resto que se vai ir ao sistema de dobre quenda, pero que aínda así non se vai, non hai posibilidades de ter o recurso para todas as familias que o precisan. Fixémonos que logo establecense unha serie de criterios para restringir o número de usuarios que poden facer uso do comedor. Hai unha orden de preferencias, a primeira é o do alumnado bolseiro, aquelas familias en que ambos titores estean traballando, familias monoparentais, e logo por solicitude de días.
Que temos nestes criterios? Pois ese agravio comparativo, esa discriminación, que significa que dúas familias exactamente nas mesmas circunstancias poden unha beneficiarse do comedor e a outra non. De que depende? De a que centro vayan. Hai en centros, dependendo, porque cada centro terá os seus espazos, e, por tanto, haberá centros que sí poidan, ao final, ofrecerlle ese servizo de comedor e outros non. Por tanto, hai xa un agravio comparativo, unha discriminación entre persoas que son do mesmo concello exactamente nas mesmas circunstancias. Mais logo hai unha serie de criterios que se poñen en riba da mesa que nós entendemos que o que fan é desincentivar realmente que a xente vaia ao servizo de comedor. Cando se poñen en riba da mesa que primen as persoas que levan a nenos e nenas 5 días sobre os que levan 4, 3, 2 e 1, porque ese criterio vai en contra do teletraballo. Hai familias que hoxendía o que fan é teletraballo, justamente porque a recomendación das autoridades sanitarias é que así o fagan e que ao mellor poden levar os nenos e nenas ao comedor 2 días ou 3. A recomendación é justamente esa. Pois, claro, esa xente xa vai saber de primeiras que vai ser da última ou da que fique sen praza. Ou mesmo, esa posibilidade de que as familias, finalmente, o que se lle entregue sexa unha bolsa para que os nenos e nenas coman pola súa conta sen iren ao comedor. Realmente, iso non é un comedor é moito máis que dar, que ter unha función social de facer que a xente que non teña recursos que os teña, senón que ten unha función educativa e unha función socializadora. Entendemos que varias destas propostas que están en riba da mesa o que benefician é a empresa, o que están postas é para beneficiala e non para beneficiar as familias, para beneficiar justamente o teletraballo e para facer posible. E para iso tamén o Concello non deu un paso que desde o Bloque Nacionalista Galego que lle exiximos nestes momentos, que é o paso de facer actividades extraescolares, de sabendo que nestes momentos que as AMPAs non poden asumilas, que esas actividades extraescolares que entendemos que neste momento puntual, pois ao mellor acaban sendo máis de conciliación que extraescolares, esas actividades teñen que ser actividades que o Concello ofreza, porque moitas familias o que fan é justamente levar nenos e nenas a esas actividades extraescolares e así aproveitan tamén para que fiquen no comedor. Se retiran esas actividades extraescolares porque as AMPAs non poden facelas, non poden asumilas, ainda por riba neste contexto vai haber moita xente que ao final non recorra a este servizo. E claro, case dá a impresión de que desde o goberno se prefire que a xente non vai a este servizo e non acuda, en vez de garantir esa universalidade do acceso ao comedor. Por lo tanto, nós o que queremos é exixirlle a Bugallo unha rectificación que non se vulnere o acceso universal para as familias que soliciten a praza no comedor, que se organicen un paquete de actividades extraescolares e de conciliación e que retire este decreto. Un decreto que, ademais, sae no momento en que se inicia o curso e hai familias, nais e pais que hoxe non saben se os seus fillos e fillas teñen dereito a unha praza de comedor ou non. É dicir, como pode ser que o propio día de inicio de curso, o propio día en que se anuncia que se vai iniciar este servizo, as propias familias non saiban se van ter posibilidades de utilizar este servizo. Entón, nós entendemos que isto hai que rectificalo, así é que, claro, non nos acaba agora, non nos extraña xa que o Bloque Nacionalista Galego solicitara por activa e por pasiva que se nos dera o informe realizado pola empresa para planificar o inicio do curso e que se nos dixera que sí, que ese informe existía, como se comunicou públicamente, mais que non se nos transmitise. Porque entendemos que nese informe, caso de que exista, estaban estas liñas en riba da mesa que, xa digo, non foron discutidas coa comunidade educativa, non foron postas en coñecemento das AMPAs, e máis houbo reunións onde non apareceron e de repente, pois iso, a 12 horas do inicio do curso escolar, sai unha publicación que causa estupor e que causa moitísimo enfado e que é un agravio comparativo para moitas familias deste Concello. Así que insistimos en que pedimos que se retire este decreto, pedimos que as medidas que se tomen sexan consensuadas ca comunidade educativa e que non teñamos que ver que haxa persoas justamente que nunha situación de crise sanitaria e de crise económica non teñen unha posibilidade que até de agora foi universal e que se debería de seguir mantendo, que todas aquelas persoas que o soliciten poidan ter este servizo de comedor. E isto era o que queríamos transmitir no día de hoxe. Non sei se tedes algunha pregunta. Pois daquela, moitas grazas.